Que tal, señoras e señores? 7 menos 5 da tarde, aquí estamos os da Voltas co prato como cada tarde, cociñando en directo na tele... Eso, non sei se se escoitou, pero era Xulio facendo parvo aí atrás aplaudindo el solo. Xulio, aplaude! Aplaudide, yo, aplaudide. É así este programa vacílanme hasta cando non están aquí, é increíble. Seguídenos en @Voltas co prato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan hoxe, pois, os animais deste programa, porque son parte fundamental. Vamos a recibir con fortísimo aplauso, dous grandes que pasen. Xulio Mato, Begoña Vázquez, aplauso para eles. Como aplaudo, Por que? Pois porque estábamos falando e non nos damos conta que acabamos. O sea, eu calei e quedaste ti só aplaudir. No, é Begoña. No, era unha persoa só. No, éramos Aquí dous. vamos a compás. Vale. Claro. Vale. Sí, non te enteras. Era así. Ves? Bueno, pois... Sonou como un aplauso só. Así, 990 e pico tardes. Sí. Así, sí, porque... Que se dicen Te pronto. rondaré morena. Porque se din pronto. Queredes que o digamos agora? Por qué? Pronto. Dicímolo agora. No, o do Benres, só. Di. Porque, señoras e señores, este Benres, este programa... É que... Quen contaba? Espera, que vou coller a maquinha. Probablemente nin nós contábamos con que Apura, este Benres que temos facemos 1000 programas do Voltas co prato. E atención porque a negociación vai tirando, A negociación vai ben. Temos encarrilado... Boa tarde, Kim. O Kim Barreiros témolo encarrilado xa, Bueno, tema. Ao mellor chega. Cabritiña, de mamar. Nos pés da cabritinha, eu gosto de mamar. Nos pés da cabritinha, mamoela, na que eu quero porque a cabrita é minha. Vamos aí, Que pasa, Begoña? Nada, fai-me gracia. Moito che gusta o Kim, Uau, encántame. Encanta, Kim. Bueno, veña. Bueno, Seguro que vamos ben. a ver que nos trae a vela de Pontevedra, veña. Son Sabela, de Pontevedra, e hoxe gustaríame que me cociñarades algo de peixe do día. A ver con que me sorprendedes. A verdade que me mataríades se fixerades sardiñas ou bacallau, porque non me gustan nada. O resto dos peixes gustanme todos, en cru, ensaladas, pastéis, marmitacos, guisos, albóndegas. Me gustan moito as especies, se as utilizades sería un punto a favor para que gañase a vosa receita. Un saudiño e un bico para as miñas fillas, que es así que son o público máis exixente, lembrarme dos praceiros e as praceiras, un saudiño. Un aplauso para Isabela de Pontevedra. Marineiros. Nun bote. Veña. Vamos, marineiro. Veña, xa está. Eu vou facer Veña. unha coca. Vale. De bocarte. Vale. Teño que bocarte xa limpiño, mira que maravilla. Que bocarte, Con os... Guau. Que bo bocarte. Que bo bocarte. E con os pementiños asados. Uau. Vamos a facer unha crema, unha cama. Uau. Vamos a meter os bocartes. Mira, E todo en tempo real, No tempo que nos queda despois de facer toda esta patochada, Sí. vou facer unha coca. Por que patochada? Porque facemos, fixemos 3 bailes, Vale. Camino a coreo, Cociñamos contentes, con alegría. Estamos felices, non voltes co... Vale, Esa é a miña Xulio coreo. Mato vai facer un bocarte, unha coca, con bocarte, pementos asados e demais. Para unha tapa ou para non? Vale, Begoña, dame igual. Veña, Begoña. Un guiso. Un guiso mariñeiro espectacular, delicioso, sabroso, rápido. Cousa que podrías facer tú tamén. No. Sí, sorprendentemente. Pero que me dice? Sí. Tambo vai estar te lo digo, iso. sí. Te lo voy a decir. Sí. Va a estar buenísimo. Buenísimo. Bueno, Bueno, xa está. Bueno, Pois bueno. un guiso de bocarte espectacular. Exacto. Pois vai ser Con 4 cousas, mira. un guiso contra unha empanada Eso. sen tapa, que é o de Xulio Mato. Así Sí. que, señoras e señores, cociñamos Porfa, bocarte de na tapa. Voltas co prato, imos con Xulio Mato. Veña, vamos para. A ver, veña. Para tocar mi nariz en tu pecera y así Fixeche empanadas sin tapa. Vale, é unha coca, pero é unha empanada sen tapa, non? Ou unha pizza. Entón, por que lle chaman coca? Pois non sei. Ti non podes vir aquí sen a lección aprendida. Quen é o divulgador? Pequén é o cociñeiro. Quen é o divulgador? Eu sei na facer. Ti sabes a divulgar? Sí. A ver. Vamos a saber por que lle chaman coca. É típica de outra zona do mundo, do Levante concretamente. Poderíamos decir que é do Mediterráneo. Fano moito os cataláns, os valencianos. En este caso, Xulio Mato vai intentar
facer unha coca que non é máis que unha sorte de masa, que agora vai proceder a executar, un pouquiño máis gorda quizás do que consideramos unha empanada, pero igualmente saborosa. E por que lle chaman coca? Que era a pregunta. Eso é o que se ve, non vou dicir todo. Bueno, Non vou dicir mira, todo. para 1 kilo de fariña, 300 de azúcar, Ajá. 300 de aceite, Dixeche azúcar, dixéchelo ben. dixen azúcar. Dixeche azúcar. Ah, no, sal, será, non? Sal. E dixeche azúcar. No, dixen para 1 kilo de fariña. No, dixeche azúcar. Bueno, da igual, non sei. O divulgador es ti. No. Sal, vale. Aceite, a fariña, que máis? Agua. Auga. Nada máis, Mira, quédelo aí. 500 gramos de fariña, 150 de aceite, 150 de auga. dupliquei, vale? e Porque 15 como hai de sal. moita xente aquí, vou intentar facer dúas. Si ti dices así, despois non lle das á xente e enfádese contigo. Falta o día, verdad? Falta o día. Bueno, pues mira, como sempre, mesturamos un poquinho cunha culler. Esta é super rápida, Nin repouso, nin nada. Non hai nada. Non hai nada, non hai trampa. Non hai nada. Non hai cartón. Ele é Xulio Mato, o home que vos leva alegrando as tardes durante casi 1000 En programas. cambio, con cañota non hai trampa e xe hai cartón. Vaya puñalada, vaya puñal. Foi boa, Vaya puñal, mi Mati. Bueno, mira que boa é de traballar. Vamos a botar xa na mesa. Ai, non me É vou como- meter é como che contigo digo, porque ¿verdad? xa eres bastante duro do oído de ollo. Bueno, quero que divulgues ti un pouquiño tamén, veña. Vale. Peixe fresco, bocarte. Bueno, mira, bocarte super, o bocarte, porque non controlo o que é o bocarte, é a partir do cual temos a anchoa. Vale? Claro, De é o, feito- é o peixe do claro. que despois sai. A anchoa é sempre en conserva. Anchoa é sempre salazón. En salazón. Semi-conserva, non Vale, é conserva, perdón, non é semi-conserva. semi-conserva. Vale. Vale. Pois eso é o bocarto que estaba a vendo De que... feito, no Pairasco, en Euskadi, o que fan é o propio peixe, Sí. chaman xa anchoa, en fresco. Vale? Che lle chaman anchoa a todo. Se chaman anchoa a todo. É moi famosa a de Bermeo, non? Claro. A de Bermeo, a anchoa de Bermeo, moi famosa. Bueno, a masa está, vale? Ostras, que rápido fixeches. É facilísima de facer. Entón, agora que facemos? Partímola pola mitad. Sí. Eu teño o forno precalentado, teño a tope. Despois vamos a baixar Seguro que está a 180. Sí. Ves a luz? Feixo luz. Sigue la luz. Sigue a luz. A xente da casa que nos chame ao 664-483419, teléfono da Voltas co Prato. Como sempre, repartimos cartiños, estade moi atentos e atentas porque damos 50 euriños se queredes falar con nós, polo que sexa. Vou por aquí. Que che pasa? Ahora estou aquí. Se queredes falar con nós, chamades ao Voltas co Prato, estaremos encantados, encantadísimas de recibir ese teléfono que está soando agora mesmo. Que o de Begoña? É o teu, Begoña. En serio. Sí, a primeira vez, O sea, está Casi... A ver, Pero era o teu teléfono. era. Era, e ainda sigue, sigue aí, o que pasa que... Está Estou facendo cara do obra. restaurante, está a cousa complicada. A ver se há o contratista. Ah, é Mónica Riesgos, É de prevención, home. Mónica, estamos en directo na televisión de Galicia. Nada, xa falarás con Begoña despois, vale? Que fuerte. Veña, chao. Ai, Dios mío, era que nos faltaba xa. É que só ti se te ocurre que penses que non lle vou coller, sería unha falta de respeto e mal educado pola miña Moi É parte. do mal, moi banco. Quítalle o son, pa Sí, despois. no. Bueno, agora se quedo contigo. Que Pois vas, que- Begoña? Pois Begoña vai facer un guiso de bocarte. Moi ben. Que vamos facer, mira, temos refogado un poquinho de allo. Vale? Ajá. Como sempre. E pois vamos engadir xa a ceboliña, pemento roxo, pemento verde, e xa lle vamos meter tamén a pataquiña en dados. Vale? Vamos a cociñar todo xunto. Cebola, pemento, Exacto. e a pataca, non? Claro, que nos gustan Rico. outro tipo de verduras, cenoria, metémoslle cenoria, que nos gusta máis o allo porro, non pasa Pregunta, nada. por que che gusta picarlle tantiño a pataca e meterlle aí con todo o refogado? Pois mira, que vouche contar a verdad. Porque mira, a min gusta botarlle tamén en patata panadera, pero Pero, non me vai dar tempo a que se cociñe. Ah, o sea, para que se faga. Isto sí que é en riguroso directo. Verdad? Home, claro, é nunha coca. Home, a ver, cocela non a vas cocer, en riguroso directo, ou sí? Sí. Me callo la boca. Ola, tira a chave. Por fin. ti non tienes que importar que chamar a Mónica de riscos laborais.
Hai que ter a xente con prevención. Tens razón. Mira, por que che gusta tanto o bocarte, tipo? Sei que che gusta moi. Bueno, a mí encántame, sí. Ves? De feito, acordaste dunha vez que o fixen eu aquí que lle botei un pouco de agua oxigenada? É certo, pero como que limpar, para poñelo blanco, Para poñelo non? máis blanquiño, unha gotiña de... Mira como me acordo, Sí, ves? que non lle pasa nada, queda riquísimo. Sí, Sí, a mí encántame así, con allo picado, o sea, o típico boquerón en vinagre, eso é unha maravilla, eso é riquísimo. Bocarte Unha maravilla. en vinagre, botolle un pouco de agua oxigenada para que quede Sí, branco. para que o sea, quede un branquiño. Truco de Begoña Vázquez que fixo aquí, no programa. Mira, está guai. Teño que ir ao forno. Pincheina para que non me suba moito, vale? Vale, vamos. Veña, vamos. 180, uns 12 minutos, que alguén me avise, por favor. 180, uns 12 minutos que alguén nos avise, por favor. Da mitad para baixo, vale? Veña, Uns 12 minutos. Veña, baixámolo. a canto? A 180. 180, déixelo aí. Queres que Ahí queda. quede contigo? No, Marcha con xa Begoña. está. Perdón, Non teño compañero. nada máis que decir. Mira como el pescado, sientas con Begoña otra vez. Mareamos un pouco a compañeira porque Sí, no. viñen de rápido demais. Pero tens que estar tranquilo. Fájame, mano. Claro, claro. bueno, Eu tamén, vamos. eu sou ben mandada. A mí dicen, di esto, digo eu. Vale, di isto. Esto. Mira. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parecen as receitas que estamos a facer aquí no Voltas co Prato. Recibimos con fortísimo aplauso a Sabela de Pontevedra. Un aplauso para ela. Hola, Sabela. ¿Qué tal? Arrímate, por favor, aquí a Begoña. Benvida. Como estás? Moi ben. Ostras, puxeron a música a tope, A tope, a tope. Pues Sabela, isto antes era unha discoteca, nótese ben, verdad, que antes era unha discoteca. Bueno, como estás? Ben? Pois moi ben. Chiváronme que na casa ter xente moi exixente Sí. con este programa. Moito, Por qué? Pero moitísimo, son moi quisquillosos. Sí. Sobre todo con Xulio Mato. Encántalle cando lle das caña a Xulio Mato. Que dis, deben de ser fríos, para que son os cativos, as cativas. As cativas. As cativas. Sí, dúas. Ves? A rapazada ben pisando forte, como debe ser. Dalle ben. caña a Xulio Mata de Begoña, que opinan? Que é a mellor do mundo. Veña, que viva as mulleres cociñeiras. Aí está. Moi ben. Moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, Pois, Sabela, contalle. Contame. vouche facer un guisiño así tipo mariñeiro, un pouquiño de pataca, como che gustan as especies, non estaban aí presentadas, pero oye, Xulio, onde vamos rápidos. Entón, eu collen un pouquiño de unhas erviñas, así para facer como se fora un pouquiño provenzal, e voulle botar tamén un chisquiño de pimentón. Vale, entón aí que o que teña é, primeiro refoguei un pouquiño de allo en aceite de oliva suave, e pos engadín a pataquiña así cortadiña finiña, pimento roxo e pimento verde. Vale. O que vamos facer é deixalo a guisar un pouquiño, depois vamos levantar cun pouquiño de coñá, un pouquiño de viño blanco e un caldo de peixe. Vale. Como isto se cociña en nada, porque son 2 minutos está feito, metémolo dentro e listo. É listo. Xa está. Entón, o bocarte vai ao final. Ao final de todo, sí. Vale, vale. É moi pequeniño, cañotas. Vale. Canto Claro, está? se non pasase, Claro. estropeamos a receita, cañotas. O peixe o tempo xusto. Se Vale, non vale. sabes que é palla. Vale. Tiñalo que saber, como bo Vale, vale. divulgador, que agora te considero, Que son eu? Bo divulgador, non tan bo cociñeiro. Bueno, Isabel, que che parece o guiso? É que é unha aposta segura, se bota especias xa. Claro, Ti crees que un E está é indo... Begoña, non? Claro, a ver. Está indo ao seguro, non, Begoña? Está indo a asegurar. Pero tamén sabemos que che gusta moito a especie. Sí. As especies Moito, gustanche moito. Por iso moitísimo. eles anduveron rápidos Sí, sí. e buscaron material para botarte aí. E que ahora vamos a botar, mira, un pouquiño de pimentón, Ves? Rico, por 12, favor. Ves? aí, así. Ahora vamos a engadir un pouquiño de tomillo, un pouquiño de romeo, e teño que... Mira, xa empeza a cheirar. E un pouquiño de Cheira albahaca. De maravilla, cheira. Aí vai. Isto hai que decir á xente que é opcional, non? Porque Claro. porque Isabel ha dicho que lle gustaba. Claro, pero por me gusta exemplo... moito as Claro. comidas especiadas. Pero no caso de que non lle guste a alguén especial, pois non o especiales, É non que pasa un curry nada. tamén nos iría de maravilla, por exemplo. Preparamos que un rico. curry perfectamente. Que rico. O sea, sin problema ninguna pimenta verde, vai quedar moi ben o peixe. E, pois, é iso, facer un guisiño é super fácil. Tú mira, en 20 minutos, máis ou menos, vamos ter un guiso de peixe, valo comprar a lonxa, colles o peixe así Mira que fresquiño. mira que Va, porque a mí encanta mirar os mercados de peixe. Pois deixamos a Begoña soñando co seu mercado de ríos de peixe. É que non temos. E imos con Ojalá. Xulio Mato, veña, a ver. Tal, Xulio. Hola, Sabela. Atención ao que nos trae Benvida. Xulio Mato. Así que por mola que me dé caña este señor, Cago na leche. Vaite. Sí, pero logo tamén hai outra teoría na miña casa, que cando eu sacolle puntilla a algo da túa receita, sempre o invitado di gañador Xulio Mato. Se cando ti dis O algo... sea que hoxe non lle vou sacar puntilla Vale. nada, vale?
Cando ti dis algo sobre a receita de Xulio, gaña Si Xulio. digo, ui, eso non me convence. Pampa. Bumba, Xulio gañador. Bueno, Isto pois eu non teño pode especies ser. tamén, que o sepas, Vale, vale. Teño especies É queixo, tamén. vexo aí, é queixo. É queixo, gusta o queixo? Moito. Bueno, menos mal, está ben, menos mal. está ben. Bueno, mira, eu vouche facer unha coca que teña a masa xa aí no forno. Moi tumbando, ben. vale? Sí. Mira, vai levar estes pimentiños asados que os vamos saltear agora ao valliño, despois os bocartes que os vamos Ricos. poñer no último momento, vale? E vamos dar solo un par de minutiños de forno, despois queixo por riba, reladura dunha lima, e agora os pimentos vamos botar. Pero os provenzáis que topamos un mesmo bote, Begoña vai ser. Unha poquinha de cebola en pó, un poquinho de tomiño e pimenta, vale? Vale. Entón agora vamos botar aí un poquinho de aceite e vamos facer un alliño. Os pementos asados, como sempre, asáchelos e agora quitáchelle a pel, non? Quitamos a piel, Vale. aproveitamos un poquinho de agua da cocción. Que rico. E vamos a ir a... Vamos a pelar aí un par de ellos. Préndeme ese Claro. aceite, cañotas, porfa. Canto queres? Pois a tope, a tope. A tope que non teño cambiazos. Co vos ou sin o vos? No, sin o bost, o nove, o nove. Vale. Pemento asado, a ver, Como é se como chaman ir, os- ir ao os segundo. pequenos? As cativas, como Sí, son? Alexandra Mencía. Alexandra Mencía, que Mencía. bonito. Mencía, sí, sí. Bueno, Alexandra tamén, Bueno, sempre nos fan o chiste, non? Eso de Mencía polo viño e lle dicen, sí, é que me apetecía moito unha copa, non? Sí, claro, viña esta arriba. No, a mí gustoume Arriba. moito. Creo que xa coñece unha mencía. Sí, eu teño Pero é unha raíña, quero Sí, dicir, é sí, é unha unha raíña. raíña. Un bico pa Mencía. Qué bonito, qué bonito. Pois un bico para Alexandra e para Mencía, que seguro que nos están vendo a mamá na televisión de Galicia. E agora teño que preguntar á vosa mamá, rapazas, cal das dúas levaría para Pontevedra? E atención ao que dis, porque do outro lado están te mirando, seguramente teñen un coitelo así, cara a pantalla. Así que a ver. A ver, de primeiras levaríame a Begoña, vale? No, a receita, non a Begoña. Bueno, a Begoña tamén. A Begoña tamén. A Begoña levaríamos. Wow, contigo. Pero Xulio Yo Mato llevo botar pode especies. sorprender porque vai lle botar queixo. E voulle botar especias tamén, Tamén, Xulio, tamén. E aparte non pode poñerlle pegas a Xulio, senón... Si non xa está Está feito. a revés Bueno, ese xa está programa. Aí Xa está está. feito. A empanada sen tapa de Xulio Mato pode dar unha sorpresa. A É unha coca de Xulio Mato. coca. E temos o guiso de Begoña tamén loitando aí por esa primeira posición. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores e despois chamámoste, vale? Moi ben. Un aplauso para ela que está con nós na Voltas Compradas de Televisión de Galicia. Ven de Pontevedra. Hai 5 días rebreuse a pesca de bocarte entre a desembocadura do Miño e Fisterra. E aquí estamos nós, ao pé da actualidade, xa o sabedes. Veremos como resulta este 2026. O ano pasado, por certo, foi unha campaña excelente, con máis de 6.200 toneladas nas lonxas galegas. En todo caso, peixe fresco e de temporada que mercamos esta mesma semana, esta mesma mañá, por 8 euros o kilo, un poquinho menos, quizáis. Sexa guisado en escabecho ou empanado, o bocarte é un deses peixes con tradición, que se non se consome fresco, acaba nas latas de conserva sendo anchoa. Un proceso extremadamente laborioso que pode durar entre 6 e 12 meses. Son famosísimas as de Santoña, pero aquí en Galicia tamén sabemos deste asunto. Hoxe, como aqueles vellos, 4 vellos mariñeiros, o que temos é bocarte fresquísimo e dúas propostas que quitan o sentido. Contádenos en @voltascoprato cal vos parece así máis sabedeira. A vos parece que podría estar mellor. Imos con Xulio Mato. Ven. Mite los pimientos de un dado más. Cojo la muerda, tío. Mite los pimientos. Párame esto, párame esto. Non sei, Párame esto. non sei como actuar. Párame esto porque neste programa temos o objetivo a imperiosa necesidade de ter o venres a Kim Barreiro. Dos peitos da cabritiña, eu gosto de mamar. Dos peitos da A ver se vai ser o Kim. A ver se vai. Para. Atenção! Monsado, Monsao. vamos ao outro lado do Miño. Hola, Setúbal. Boa noite! Espera. Hola, Kim. Hola, Hola, Kim. Kim, no, Merchi. Como Merchi. que merci? Merchín. Que merci? Merchi. A vos Merchi. Adeus a las tortas. Merchi Rodal. Adeus a das tortas. Esa. Ai, bueno, eu pensei que era o Kim. Oh, bueno. Vai ti. A ver, o que Bueno. milagro, merci. Non tes clientes que atender, almorzos que dar. Como hasta Hai ahora. que facer, pero quería falar do Benres, non? Xa. Como vai a ser iso? Xa, pero mira, que o Benres, sabes que pasa? O Benres non sei se temos sitio para ti. No, Como lle vai facer sitio? Sí, home, sí. Facémoslle Hai sitio. sitio, hai Home, sitio. claro que lle facemos Facémoslle sitio sitio, mesmo. sí. Hai sitio, Pouca mira. especie, De que lado? No. De que lado lle facemos sitio? Home, terá que ir do seu. Mira, onte chamou Xoanqui, eu trouxeno para aquí, Merchi. Claro. Entón, Merche vai xente para outro que lado. fala. Pero canto Claro. vamos a ir aquí, ó? Os que Vale, collamos. vale. Os que collamos. Todos, non? Vale, teño unha idea. Facemos Vamos equipos. Vamos facer un
Vencerro asado. Un becerro? Home, como vas facer un becerro asado? No. Botamos 24 horas. Bueno, Mellor un pues. marrao, que son 12. Vale, iso xa falaremos. Vamos facer equipos, entón, Merche Rodal, contamos contigo para Benres. Claro, claro, quero estar Pois, aí. un aplauso, un bico enorme para Merche Rodal, que estará con nós aquí no programa 1000 do A Voltas co Prato o próximo Benres. Un bico, Merchi. Bicos para todos. Chao, chao. 50 euros, Chao, chao, chao. Nada, quedan aquí os 50 Bueno, euros. mira. Que? Pementiños, Que? Pa miña coca. Pois que eu teño que seguir traballando, ti dispersaste, pero mira, vamos triturar unha parte desto. Como vai esa coca? Vai, A coca vai indo, vai con indo. xeito. Vai, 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 con vai, xeito. vai. Ainda non está, Vai. ainda está. No, Ainda ainda non quedan está, uns 2 minutos, calculo. Por aí. 2 e medio, dá Vai. Bueno, mira, vamos facer, a mitad máis ou menos, vamos a triturar. Sí. E con isto vamos facer como unha especie de... Como cando facemos unha pizza de salsa de tomate. Pois isto vai ser complementos. Pois queda aí triturando Xulio Mato. Acompañamos a Begoña a súa mesa que non sabe. Yo me lo guiso, yo me lo como, igual que el guiso de Juan Palomo. Vive tu vida. A ver, Begoña está facendo un guiso que se vos van, vamos, Mira. vanse buscar os dentes. Eu só do che digo unha pracer. cousa, xa así está bo. Leva ervas, porque leva ervas. Claro. Patacas, pementos, eso de aí son das especias, non? Sí, un pouquiño. As erviñas, todas Claro. que botaches. Uau, que ben Mira, huele, home, claro. É que isto xa está, así xa está rico. Ti solo lle Pues cargaches... imagínate como carta encima. Claro, cargaches a especie porque lle gusta a comida. No, non lle carguei moito tampouco, porque a Bueno. especia sabes que tampouco se lle botar Pero digo moita, que lle botaches, ao final non- desvirtúala. non Pois entraba na xusto, tua cabeza. xusto. Vale. Mira, ves, canto tarda máis ou menos en uns 15 minutiños fai nos falta, vale? Por que preguntas? Pregúntome e respóndome. Vale, deixasme probar. Sí, deixo Xa, a tú. salsiña, así. Pero sopla, ya que eso está fervendo. No, soplalle tú. Eso ferve, eh. Toma. Begoña, eso ferve. Espera. Espera que isto ferve, eh. Isto pon as ameixas, riquísimo. Buah, que sabe como a da ameixa mariñeira. Claro, está Buah, buenísimo. Está moi boa, eh. Claro que que rico sí. está. Ostras, non sabía cociñar tan Escoitastes ben. unha ti. ovella, non? No, Era moi boa, eh. Sí, acabo de Veña, aprender. Vou con Xulio Mato, teño tamén que limpar a mão que me caeu aquí. Veña, con Jules. Jules, abre Vamos. iso aí. A empanada sin tapa do A Voltas co Prato. Aí está. Hoxe feita por Que Xulio non, Mato. joder, que estás pesadito. Mira. Mira. Oh. Aí está, mira, Como- toma como- ahora. Siguiente, Noto a esto é tempo crocantez. real, eh? Noto a crocantez A desde crocantez. aquí. Mira, ahora vamos a estirar esta salsiña de pemento, mira que pasada. Oh, isto é pimento triturado, e parece este tomate. Ah, este tomate... Bueno, que dicías ti da pizza, non? Que Claro, é un pouco... sustituimos eso, eh? Moi ben. Por un pementiño asado. Como estás? A mí sabes como me gusta moito a coca? Con a escalivada fría no brao. Eso é. Eso está boa, eh? Mira, ahora vamos a Xa botar. fixemos aquí tamén, Sí. dame impresión. Sí, señor. Dame impresión do que fixemos. Mire, ahora vai Mira, botar ahora máis vamos a por... colocar os pementiños. Isto parece máis unha pizza, que unha empanada sentada. Sí, claro, unha pizza. Hai tantas pizzas así de pementos asados. Como ¿Qué? le chamamos? Como le chamamos? Coca. Mira, ti que eres moi listo e non sabes de onde ven. A coca. Sí. Xa miraron en internet, No, non? xa miraron, no, sei no eu. Claro, sí, sábelo Porque ti. aprendín, Ciencia porque infusa, aprendín. ciencia Mira, infusa. lepa ali. Que pon ali? Hola. A mí xa sonaba a holandés antiguo, Sí, pero sonaba, no cho. quería decir. Sonaba, cho. No quería decir porque... Xa sabes Ven de Koik, do holandés antigo. Claro. Pero eu... Mira, e agora temos os pementiños, tal, e agora vamos cubrir isto todo de bocarte. Asociado tamén ao latín, cocere. Cocer, Manuel. Cocere, Koik. Mira como cocere. brilla este bocarte, Torta ou fresquiño. pastel no holandés antigo. Estásme atendendo o No, chisme? estaba divulgando. Qué simpático, te pos cando divulgas. Veña. Bueno, pues vamos a cubrir Oh, toda qué e vamos a bonito, meter eh. no forno. Nada, E iso vai volver ao forno. 2-3 minutos. Tivémoslo na parte de abaixo, ahora vai ir para a parte de arriba, vai nos axudar a quedar Para que un se poquinho faga alrededor a por masa e que se nos faga o bocarte. Mira, peixe fresco, sempre está ben de precio, mira, con 4 bocartes come unha persoa comedora. Impresionante, Xulio Mato. Está chulo, verdad? Impresionante. Vamos a dar a volta para Sí. que parezca que están enfrentados. Claro, porque eu antes cando lle comentaba a xente estaba a menos de 8 euros Sí, o kilo de bocarte hoxe. sí. Pero co caras que están nas anchoas, casi che compensa máis facer isto. Home, claro, é que a choa está cara, xa dixeche tamén nas colas. Sí. O sea, cando falachi. Porque está entre 6 e 12 meses. Claro, pero por qué? No, e aparte porque sobanas a man, é moi laborioso. Claro, é moito traballo. É moito traballo, eh? Pero isto tamén é traballo, collelo.
Bueno, colleno cunha rede, colle un montón dentro. Xa, home. Claro, Cantas- eu prefiero pescalas que... Cantas cocas poderías facer cunha rede desas? Cunha rede, uau. Depende da fariña que haxa, cañotas. Mira, vamos a botar así. Vale. Pois imos coa pregunta de concurso, Vamos mentre a Xulio cargar. Mato está aquí facendo a súa coca. Quero que me digades, xente que está na casa, con que peixe de temporada agora mesmo cociñan Xulio Mato e Begoña Vázquez. Convocarte. Bocarte. Costouche, eh? É que está dicindo... Quedaste así. Iba a decir, vamos po forno. Mira, na parte de arriba... E ala. Begoña, Outra vez, esta de muller. outra vez, Que pesada, outra vez. Xa está, xa está. Pero quen era agora? Nada, olvídate, de Mirma. Riargos. No, Era a claro mí. que non, Era contratista agora. No, é Mónica de Riargos. En serio, outra Non vez? se deu conta que estamos en directo. Pero vamos a ver, Mónica de Riscos Laborais. Voy a mandar o Estamos en programa directo. depois ao terminar. Mandamos un audio por WhatsApp. No, non fai falta. Sí, seguro. No, non fai falta, en serio. Eu Que me dá moita devolvería vergonza. cañotas, eu devolvería a chamada. Perdón, si non chamamos en directo. Vamos ver como está este timbal que fixo Begoña Vázquez, porque quedaron os bocartes. Mirad, que esa é a pregunta de concurso. Con que peixe cociñan hoxe Xulio Mato e Begoña Vázquez? Bocartes. 664-483419. Fixadevos que bonito quedou, Faltou unha cousa. Porque 12 bocartes... 12 baladas! baladas! Ese é o noso objetivo deste ano. Noso objetivo, sí. Si non rotonda, Bueno, que sabes que a partir da semana que ven ascendimos. Sí, A semana que ven ascendemos. Vamos antes do telexornal. sí. Xa estamos a un paso de quitarlle o sitio a Roberto Vilar. No, estamos a un paso de dar o telexornal. Imagínanos as tres dando o telexornal. Verdad, É o tempo. No, dando Galicia Noticias. Unha berza de 4 metros criada en Ríos. Sí, posiblemente. Chamados covelleiros. Ves? Ves? Bueno, hai moita xente que cea contra o telexornal ou que está preparando a cea contra o telexornal. Entón, a nosas ahora encantanos. Sí. Porque vamos estar na cociña cando estades cociñando. Así que a partir da semana que ven, en torno a Xa sabedes. 8:15, máis ou menos por aí, Sí. estaremos os do Voltas co Prato, dándolle paso ao telexornal e a Roberto Vilar, que vai despois. E chegará un momento, Roberto, no que nos darás paso ti a nós. Sí. Pode ser. Ou que que demos algunha noticia importante. Pode ser, pode ser. Pode ser. Veña, imos co público da Voltas co Prato, imos con Sabela de Pontevedra, vamos. Mariñeiros, todos metidos nun bote. Boga, boga, mariñeiro, vamos pa viveiro, Xa se ve San Roque. Boga, boga, mariñeiro, vamos pa viveiro, xa se ve San Roque. Sabela, a ver, que dirán as túas nenas? As miñas nenas seguro que están Begoña, Begoña. Sí, non. Pero é que ti Seguramente, hoxe aquí sí. tens que ser Xusta, sí, claro. imparcial. Tens que ser imparcial. Claro. Eu creo que temos... Xa que non temos aquí as... Xulio, que pouca confianza ten en mí, que dixo que non o ve moi claro. Deixo. Como non están as túas nenas, vamos facer unha enquisa coa xente que está no público. Entón, voulle pedir á xente que levanta a mão segundo lle guste máis unha ou outra receita. Quen cree que vai estar máis boa a coca de Xulio Mato que levanta a mão? Mãos arriba. Hai moita mão, Bueno. Estou fastidiada. Hai E moita vai a mão. cousa. Cuidado porque os guisos mariñeiros están moi cotizados en Galicia. Quen pensa que vai estar máis rico de Begoña Vázquez que levanta a mão? Os mismos. Os mismos. Bueno, ¿Ves? Por los mismos, Teño un corazón dividido, é normal. Bueno, vámonos ver de preto, Imos. queres ir ver? Veña, Imos, vamos con sí. Xulio Mato. Un aplauso para ela que está con nós. Bueno, Sabela, Ponte aquí, Sabela, por favor, aí estás perfectamente. mira, teño aí o queixo, un pouquiño de verde E lima. e redondo de lima. Moi ben. Un pouquinho de verde. Ala. Un pouquiño, un Un pouquiño. pouquiño. Entón, agora vamos a sacar xa esa coca do forno, Moi ben. que se debía estar. Venga, vamos Mira, vela. por aquí un paño. Vamos a abrir aí. Ábrete aí. Ábreme ti aí. Ábrete aí. Aí está. Ahí está. Cuidado, te Jules, queimes. a ver que sai de aí. Aí está. Que hoxe non hai máxia, Maravilla, eh? Hoxe non hai máxia, non hai Hoxe non outra. hai máxia, hoxe. Aí está. Tachán. Vente, está un Mira, tachán. E agora vamos a botar esta queixarada por riba. Valo ter difícil, Sabela. Moi difícil, moi Fuá. difícil. Mira, Vale, ter mira, moi mira como difícil, ule ahora a eh. lima, Cheira a lima ahora un montón. Masa caseira, E botamos salsa de pimentos asados, un chorrete de aceite pimentos de oliva. asados, bocarte, un pouco de queixo relado con perixel e aceite. Isto é unha obra maravillosa creada polo grandísimo artista chef Don Xulio Mato. Un aplauso para ele. Moita gracias. Como está? Vamos con Begoña. Vamos con Begoña. Si falo ben del, falo ben, si non falo ben del,
Está ben se queixa, así que, mira, non hai que non O caso é queixarse. O caso é queixarse. Bueno, a vida é así. E aquí temos este guiso, este timbal, isto non sei que é isto, Begoña, Un pero é unha timbal non é maravilla. non lle chames timbal esto. Non é un timbal, que é isto? Un timbal é un tipo de montaxe que se fai cun aro e vai montado así no aro. Pois mira, Isto é un guiso mariñeiro. Pois un guiso Non mariñeiro. te leves a ningún lado. Estás ben? Sí, un guiso mariñeiro. Pois que non che pido un aplauso. Por favor, un aplauso por un guiso mariñeiro. Maravillosa Begoña Vázquez, como todas as tardes neste pouquiño. programa e a partir do luns antes do telexornal da noite. Vamos alá. Jo, Bego, que ben, Douche un pouquiño Como despois. ule. Non perdes ollo, Como ule. Estás- E aparte, botoulle tomate cereixa, que... Sí, un pouquiño. Porque lle queda moi ben. A boto yo tamén cando lle boto o bocarte. Porque como se cociñan no mesmo tempo, máis ou menos, Hai un problema con isto, Bego, que pide pan. pide pan, é verdade, non trouxen. Non temos Pero pan. colle un cacho de pan dese que fixo o Xulio. Vamos probar, veña. Ponte por aí á dereita, Moi ben. no cabeceiro. Á esquerda das súas pantallas, á dereita da miña persoa. E, mentras tanto, a xente da cara xa sabe que pode chamar para levar os 50 euriños, Que peixe de temporada cociñan hoxe os cociñeiros da Volta Escoprato. Bocarte. 664 48 34 19. Agora sí, Isabela, cando queres, mima, que maravilla. Cando queres, podes ir probando as dúas receitas espectaculares. Parabéns, antes de nada, aos dous cociñeiros, porque... Ai, que envexe me dá o ben que Peixe, cociñades, peixe, como nada. Que envexe me dá o ben que cociñan estes dous cociñeiros. Veña, parade. Parade, que imos repartir cartiños. Imos a Cambre. Nieves, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, aquí mirando todo. Home, é que a ver, é o mellor que podes facer neste momento exacto. Bueno, Nieves, hoxe estive en Cambre. Estuveche en Cambre? Mando un saludo ás compañeras da Galiña Azul de Cambre, que me derraron, Cheli. que nos derraron por non saludalas. Home, Un pico. mira, pues, pasaches pola gardería deli? Sí, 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 E que fun tal, hoxe, e que tal, e que moi tal ben. trataches ti a xente? Moi ben, Vale, moi ben, vale. sí, sí. Por veña. Nieves, por 50 euros, dime que peixe de temporada utilizan os cociñeiros. bocarte. Moi ben, un aplauso para Nieves, que leva os 50 euros do Volta Escoprato da Televisión de Galicia. Un bico grande. grazas. Un bico... Que pasou? Que pasou? Que digo que moitas grazas. Ah, no, gracias a ti, un bico grande. Chao, chao. Chao. Chao, chao. E agora si chegou o momento de verdade. Imos alá, Sabela de Pontevedra, despois de probar quen gaña o A Volta Escoprato do día de hoxe. Están os dous espectacularmente bons e pareceme unhas receitas para facer super rápidas e super fácil que ambas as comerían as miñas fillas. Pero, por favor, que non me maten na casa. Gaña Xulia Mato. Que dirán as nenas? Que dirán as nenas? Estarán pendentes? Ai, señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, Cora Galega, a partir do luns, ás 8:15 na Televisión de Galicia, o A Volta Escoprato, e ás 10 da noite hoxe, a penalti na Radio Galega. Chao.